Proxecto enmárcase dentro dun proxecto Erasmus, liderado polo IES David Duján de Cambre. Nunha primeira parte do proxecto, o que utilizamos foi pois programas de deseño para deseñar instrumental para poder construir con impresoras 3D e con cortadoras láser. Nese punto, nós, como creamos instrumental de laboratorio, nos consideramos makers. Por outra banda, nós investigamos en química e microbioloxía. Todo o noso material está en aberto, polo tanto, é importante para que outros coles de outros lugares podan replicar. Aprendes a traballar con materiais novos, desenvolves habilidades de comunicación con outras persoas e a traballar mellor en grupo. Pues principalmente no axitador magnético con calor, aínda que tamén herdamos proxectos como este axitador en frío e a centrifugadora. O noso grupo centrouse principalmente na montaxe do microscopio. O noso papel neste proxecto foi o de construir esta incubadora de bacterias. Low cost, fixemos dende o circuito eléctrico ata a estrutura da incubadora. Todo aprendes a traballar en equipo, plantexese un problema e resolves de maneira máis práctica comparado co que farías na clase de maneira máis teórica. É unha maneira máis divertida de aprendizaxe. A hora de tomar decisións, experimentar e, sobre todo, arranxar problemas. O sea que se orden en calquera momento. Crear biomakers, pero que fagan ciencia. Yeah.